No tempo, en Noticias Bergantiños estivemos con especial incidencia falándovos dos sucesos meteorolóxicos porque o furacán Kirk estaba demasiado cerca de Galicia e hoxe a EMET pasa de chamalo furacán categoría 1 a chamalo borrasca. Unha borrasca que ven cun aviso especial morado-violeta da EMET por risco importante polas precipitacións, a posibilidade de que se aneguen algúns ríos por choivas intensas que poden acadar os 60 litros por metro cadrado en toda a xornada, durante toda a xornada do mércores, con ventos fortes que en algúns puntos de España poden acadar os 120 km por hora, e aquí sería forza 9 na nosa escala, que serían 88 km por hora, aínda que poida superarse esa barreira e o mar picado con 4 ou 5 metros, por eso esa alerta naranja que se activou para toda a comunidade galega para o mércores.